Carlos, como te decía onte, ¿no? Feliz cumpleanos, xenio, que cumplas moitísimos máis. Vou repetir a grabación, esta vez máis relaxado, con outro tono, con máis tempo. Non con máis tempo, vai ser máis breve, vale? Tranquilo, non te vou dar a paliza, vale? Espero que estés de humor para poder vela. Pois esta vai ser a clave, vai ser a clave de toda a presentación. O séptimo fillo. Eh, por que o séptimo fillo se convirte en lobisome? Curiosamente, en Argentina, xa verás. E vai ser a clave, pero non adianto, xa chegaremos a esa diapositiva. Bueno, Carlos, paséme unha hora buscando o arquivo, non o teño, pero é igual, vou non facer outra vez. Esta diapositiva xa coñeces. Lémbrate que nós temos unhas festas no Atlántico que son ciclos de 90 días, pero que non teñen nada que ver co sol, que teñen que ver coa percepción do clima pola corrente do Golfo, non? Entón, dixemos que o inverno empezaba en novembro, o 1 de novembro, que o Samaín, o Día de Difuntos, e das escenas que hai aquí hai unha que son os nenos que están petando na porta para pedir golosinas, cantando cancións. Esa expulsión do inverno vai durar hasta maio, ¿no? Hasta os maios. E ten varias etapas. E unha delas vai ser o antroido, que era do que te quería falar. Entón, o que vamos ver é como toda a mitoloxía europea vamos ver de outra forma, non? Non necesitamos a glaciación, non necesitamos a continuidade paleolítica. Te vou ensinar outro sistema polo que vas ver a importancia brutal das tradicións populares galegas e a súa dimensión a través de toda Europa e en América pola emigración. Non sei se darei feito, porque teño que volver a baixar as imaxes, pero é o teu cumple e o quero celebrar así, vale? De acordo? É o que vou facer, amigo. Vou facer iso, exactamente. Aquí, Carlos, o que estamos mirando é o que se chama Feralis Exercitus, é dicir, un exército de feras, non? Por eso levan pelicas de animais, non? Ves que un leva a pelica de un urso, pero tamén podían levar a pelica dun lobo, non? Van de pelicas, son peliqueiros, exactamente son os peliqueiros. Son os soldados que no inverno viven fora da lei, e son cando pasan a madre, a nai, a crica, a fronteira, invaden as trebas veciñas para facer moinantadas, non? Entón é unha etapa de perigo ese inverno, non? É do que vou falar agora, non? Do Feraris Exercitus. E dai vai sair o tema do antroido e vas ver as implicacións que teñen, non? Observa que este soldado que está ao pé do que vai a cabalo leva unha pelica de urso, pero ás veces tamén as pelicas son de lobos, non? Moi a miúdo. Este é un grabado que conta as metamorfosis de Ovidio, a historia de Licaón, ¿no? Que era un home pois, que fixo unha ofrenda a Zeus eh, convertiuse en lobo. Pausanias tamén fala de que un boxeador tamén facendo unha ofrenda a Zeus Licaón, que significa lobo, pois estivo 9 anos convertido en lobisome. Eh, Tamén Petronio. Petronio, sabes que era o elegantia e árbiter de Nerón. É dicir, era que aconsellaba a Nerón. Nerón era, pois, non é o Nerón que vemos nas películas, un animal que incendiou Roma, non, non, para nada. Era un home, un esteta, tocaba gaita, sabes? A gaita, sí, o auriculario, era un tío interesante. Depois da súa morte aparecían falsos Nerones. A xente en Roma quería moito, non? Fixa Domus Aurea, unha casa alucinante, bueno. O caso é que Nerón tiña a Petronio e Petronio cansouse del. E entón Nerón tiveron un cabreo e mandou no suicidar. Petronio fixo para satirizar a Nerón, e según algunhas versións, escribiu unha novela que é unha das poucas que nos chegaron da antigüedade, que chamase o Satiricón, non? Son dos pitufos destos que vienen do campo, chegan a Roma, unha cidade enorme, non? A capital do mundo, e preguntan, oi, mire, usted sabe onde vive fulanito de tal, non? E se empeza así a novela, non? É moi graciosa. Estes rapaces, non? Pois un deles é Encolpio, vai co seu colega, son dos rapaces simpáticos,
pois é invitado en casa de Trimalción, que é unha hortera que fai unhas ceas impresionantes aí, con moitísimos platos e moitas actuacións, e fai o ridículo, non? Entón, ali en esa cea de Trimalción contanse historias de meigas e contanse historias de lobisomes, exactamente igual que nas ceas galegas, non? Aí na Lareira, no lume da Lareira, viño o Fístolo, conta contos, decía, ven o Fístolo, fai o día e contaba estas historias. Que só un detalle, Carlos, simplemente que o lobisome, pois é eso, un home, e ten un carácter masculino, non? En todas as linguas indoeuropeas, pois ten o étimo viris, non? Que vir, que significa home, non? En alemánico vair, en nórdico ver, en sánscrito vira, aí ven viribus, virilidad, non? Vir, versipelio dos romanos, que é o home lobo, non? En celta era gur, de aí ven gur, como huevos, huevos, ¿no? Ven burro, a palabra burro, reburro, reburrino, que eran nomes celtas, que parece que son burros, ¿no? Que eran homes, máis homes, e reburrino ainda home máis machote que ninguén, ¿no? Reburrino. De aí ven a palabra urraca, non? Gurraca, ven a urraca é como galaeco, eco, eso dijo eco a eco, de, que pertence a Galaeco é de de Galicia, non? Entón son galego, o que da galego, galaico, laico. Entón, urraca é a do home, non? Te decía onte, isto repito agora, non? Nada máis. Entón, tamén a cousa que a palabra, en cambio, a primeira parte é ver, home, e a segunda é wolf. E a palabra wolf, vende en inglés very, non? Que significa to wear, wea, es levar posto. É dicir, a palabra lobo nas linguas xermánicas significa que levan posto unha pelica, o sea, que son peliqueiros, vale? Na primeiras diapositivas que te mandei, víase ao pé de un home montado a cabalo, un guerrero celta, un que levaba unha pelica de lobo, dixen antes de oso, non era unha pelica de lobo. Levaban pelicas de lobo, ás veces, non? Son os periqueiros, non? Pelicas de lobo, pelicas de urso, de oso, non? Entón, fíjate que a palabra lobo significa que levan posto, non? Que son peliqueiros, que curioso. Iso, claro, que é así en todas as sagas escandinavas, non? E tamén pasa o mesmo nos países Estonia, Letonia, Lituania, nos países do norte de Europa, veñen dos periqueiros, nada máis, quédate con eso, non vou aí soltar lingüística. Ben, Carlos, pois agora vamos falar do que sería o berce do lobisome, non? Que está precisamente en esas compañías. Blanca chamáballe cofradías de guerreros indoeuropeas, non? Claro que non somos o berce dos indoeuropeos. Entón están esas compañías galaicas, non? Que no inverno se dedicaban a facer moinantadas cobertos de pelicas, non? Entón está no corio, co xuntos, guiros, homes, non? Igual que cooperar, operar, traballar todos xuntos, non? Pois co-guiros son os homes xuntos. En estes homes xuntos, é o exército, non? Daí ven corionos, co-guiros, no, o señor dos homes xuntos, non? Xa dixemos que vir era o home, non? Era os homes, non? Pois mira, aí tes o orixen. Non o parece, se miras a ilustración anterior, ves un home aí mordendo, non? Que o orixe do lobisome este aí. Pero o vamos ver. Está aí, Carlos. Meu amigo, sabendo o que estamos pasando, pois o que estás pasando ti, hostia, pero eu tamén estou, bueno, non igual que ti, porque ti iso que xogas a cousa, non? Pero eu non son frívolo, sabes, Carliños, non o son. Pero sigo adiante con isto, vale? Xa mirarás depois, cando pase todo, seña un soño. Entón, vámonos reír e vas mirar isto dos peliqueiros. Pois nada, vimos que a palabra ver significaba levar unha pelica, porque precisamente os que levan a pelica de lobo son este que ves aquí á esquerda, son os de Laza, os peliqueiros, non? Aí tes o corio, aí os guerreiros, non? Que pasa? Que nós somos insignificantes hoxe, non? Non contamos pa nada, somos os eternos perdedores da historia, os celtas, non? Os que ganan son os xermanos. Entón, claro, todo o mundo fija atención ali, todos os estudiosos din, porque Tácito falaba, claro, Tácito escribiu a Xermania, que os xermanos tiñan así pelicas de lobo, e si, a saga non sei que, fala de que un guerreiro loitou contra un lobo e arrancou unha garra e non sei que, e outra saga din que tal, e outra saga din que cual, e todos, non? Di Mécil, Margaret Allen.
E o que hai aquí arriba é unha plaquiña de unhas placas de cascos dos vikingos, non? Xente nórdica, anglos, saxóns, todos son xentes do mar que viñan en barcos, invadiron Inglaterra vikingos, non? E se enterraban en barcos. Precisamente esta placa de arriba é a de Sutton Hoo, ese barco que apareceu en Inglaterra, non? E que deu un tesouro e cun casco e unha cousa destas, non? E lembrate, pero cando se converte no cristianismo, que fan as tumbiñas de barco, non? Esas que están pola parte non sei se no Pirineo, na parte de onde está precisamente un camiño de inverno, e tamén as temos en San Lorenzo, onde estivemos ti e máis eu. E sigo coa historia. Quería evitar decir no, pero non estou. Depois seguimos, Carlos. Entón, nada, simplemente aí tes o Corio, non? Aí tes ao exército indoeuropeo en Galicia, en Laza, desfilando, como metendo medo, aterrorizando, violando que facían, eran a licencia sexual, non? A que pillaban por aí, pois ala, pumba, esta é a historia. Que pasa? Que os vamos a topar en toda a Europa indoeuropea. Entón os vamos a citar en Bizancio, un emperador que se rodeaba destes mozos que facían estas danzas iniciáticas en calquera sitio do mundo. Te aparecerán en do mundo europeo, aparecerán un montón de citas de todas as épocas, e como os xermanos foron os que máis estudiaron todo isto, pois eles só reparaban nas súas, non? Nas que tiñan en eles, non? En Suecia, entón, en Torslunda, e tal, bueno, un montón de xente, non? Tal. E depois tamén contaban que tomaban drogas, que tomaban a manita muscaria, xa sabes, e tamén, pois eso, os silocibes, non? Que medran na merda os cabalos. Entón, claro, estaban en un estado así como embriagado, non? Como drogados para facer dano, non? Iso é moi típico dos soldados que os drogan para eso, para que metan medo, para que aterroricen máis e fagan salvaxadas. As salvaxadas, pois, eso, son o que hai. Por listo, tío, que volví a gravar outra vez. Estaba falando contigo un rato e non estaba grabado, non? O tema era porque se convertía alguén en lobisome, non? Entón, pois, bueno, pois hai moitas bueno, fundamentalmente, porque te rabuñan, é dicir, como os vampiros, te rabuñan ou te morden, o sea, o mordisco, entón xa te convirte nun lobisome, non? Que te saen al base de medio mordendo un neno, non? Entón xa te convirtes en lobisome. A seguinte beber unha cerveza, o sea, un bebedizo, un meigallo que lle botan unha bebida, pero é cerveza sempre, e sobre todo cando a bebes en lúa chea, pois séntate mal, e hai casos, non hai un tipo en 1555, se chama Oliver Magnus, que fala libomia, que se botouse lobisome porque tomou unha cerveza con lúa chea, pois xa está. O sea, está aquí en Galicia, nos as noites que saíamos de farra, bueno, algo de lobisomes sí que é verdad que temos, ¿no? Sin entrar en detalles, vale? E depois o que é máis bonito, ¿no? O que me interesa, ali non eran os estudiosos, non, é que eso polos rusos, porque eran os emigrantes rusos, non, non son os emigrantes rusos, eso pode estar seguro. Aquí temos en Galicia o caso de Roma Santa, joder, famosísimo. Roma Santa é a novela que arrasou en todo o mundo. Nos temos os casos históricos que foron xulgados en xulgados, non? Non, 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 eso ven por Galicia, igual que o de Coller, lembraste? A estatua esa que está en Imarains, que ten aí 5 metros de altura, un brazo aí protésico para coller, e xa en Galicia perdimos o sentido de coller, bueno, uns collen máis que outros, creo que ainda colleches bastante, estou de broma, Carlos. Entón, o tema ese, aí tes o decreto da Argentina, non? Que o sétimo, sí, fillo, pois eso, non sei, aí terás a fecha do decreto, 1907, creo que non sei se este é de 1907, se farían varios, porque en 1973 Perón fixo outro, e o de Perón era interesantísimo, porque se comprometía él, Juan Domingo Perón, a encargarse de adoptar o sétimo fillo, ademais lle daba unha pensión vitalicia, o sea, lle daba unha medalla de ouro, perdón, e dáballe tamén, pagáballe os estudos, o sea, as becas escolares, non? Hasta que remataba a carreira. Xa ves, non? O sea, que curioso, non? Todavía, no, o sea, a mediados do século pasado.
Son cosas curiosas, Carlos. Todo nace de Laza, tío. Ainda que están por toda Europa, claro. Buscan todo o mundo indoeuropeo. É o PCP. Aí se ve. Non necesitamos recurrir ao nome dos ríos, que se repite, non ve? Esas historias tan... por último, Carlos, dándote un abrazo aí de urso, enorme, como te mereces, e xa para non facer máis larga esta exposición, pois esta diapositiva é do Pazo Real de Xelmírez, non? Eh, que creo que te comentaras, pero non sei se estiven contigo, pero penso que sí, que estiven no Pazo Real, que sí que o vimos, non? Entón esta é a escena onde está o rei e a raíña comendo e hai unha escena cun urso, non? En toda Europa, pois, Dimécil, todos, non? Xa falan do tema dos ursos. Lémbrate que cando un galo se chama Matuguenos, nacido dun mato, un irlandés Mat Hamain, fillo dun mato, dun Mat, Mate, fillo de Matoni, tiña que ter os pés na barriga dunha virxen e non os podía quitar. Non, pois este Mat, fillo de Matoni, que era Mat, non é que señan fillos dun urso, senón que pertencen á estirpe real, non? Entón todos os xermanos falando din, que non sei que, de guerreiros que entran nunha cova, que matan un urso, que se quedan de, non? Que se quedan cunha garra e tal, como actos de valor e tal, non? E se embuten en peles de urso e todo isto. Bueno, pois este mundo dos ursos que se asocia aos reis. Pero fíjate que en todo o mundo celta o mato é o urso. Pero non existe a palabra mato, só existe en galego, non? O mato, tes aí, indo para casa de Mercedes, había un topónimo mato, hai un cento deles en Galicia, non? E, fala, xa contei, Pondal ten un poema que fala dos seres vagamundos, non? E fala do esquivo mato, pues fala da águia e tal, non? Os seres vagamundos son interesantes porque voan, o sea, a águia voa sosiña, non? É un pouco como a min, a xente, cando te desencantas do mundo e da xente, buscas a intimidade, buscas sabes, non te gusta andar falando aí con moita xente, buscas te retraes, non? Tamén un pouco como fas ti, non? Eso é de xente que, de boa xente, sabes? Xente inteligente, Carlos, eh, que descansa da vida, la del que el mundo da ruido. Xa estou aí desbarrando, tío. Bueno, a ver se non digo no seguido, non? Ves? Podes decir, non? Ai, vou falar máis devagar. Bueno, pues aquí está o rei, aí hai unha escena de urso. E hai un texto por aí que teño por aquí, un texto de un emperador alemán que baixa ao Tirol, baixa polas, no, Tirol non, ao norte de Italia, o sea, polas montañas ao norte de Italia falan alemán, e hai partes que falan alemán. Eh, entón ele baixou a visitar esa xente, e saíron rapaces metidos en peles de urso bailando, non? Cabalos, o sea, uns cabaleiros saltaron polo aire os cabalos aterrorizados, caeron ao chan, os cabaleiros que ian arrastar os mozos, pero o rei fixelle moita ilusión, porque este tema dos ursos é dos reis. E tamén sabes que todos os pelexos, o da reina de Inglaterra, a guardia ten o pucho de urso, de pele de urso, e cando querían poñerlle peles de plástico, fixeronlle unha folga, porque a de urso era moi cara, e a reina de Inglaterra era tacañina tamén, o sea, miraba polos cartos, a mellor máis rica do mundo, apagaba as luces do pazo para forrar, claro, os que aforran son os máis ricos, os que gastamos, pois non, sempre seremos, o sea, bueno, gastadores, tamén somos ricos, ¿no? Pero de outra forma. Nada máis, Carlos, unha aperta enorme meu, e isto é por estar contigo, única e exclusivamente porque me apetece para ti. Ahora che vou gravar en 4K, vale? Vamos a convertirlo nun vídeo potente para que podas ler os textos e nada máis. Xa mirarás cada te